As obras de Benito Corbal non serán un impedimento para que o entroido pontevedrés sexa todo un éxito. O alcalde de Pontevedra chegouse esta mañá á rúa do centro da cidade para comprobar que todo avanza segundo planeado. De madrugada pasou unha góndola para ver que pasaba perfectamente e, polo tanto, o desfile pois pasará o sábado. Esperemos que con tempo enxoito, porque parece ser que se vai aí retrasando a chouva, a ver se se retrasa para toda a noite, moi de madrugada. Os traballos de reparación dunha das rúas principais da Boa Vila consistiron en ampliar as beirarrúas 1,20 m de cada lado, en eliminar unha zona de aparcamento libre e poñer un aparcamento de servicios na marxe dereita da vía en dirección ao centro da cidade. Unha obra necesaria, segundo o alcalde, e moi demandada polos comerciantes. O que vamos a intentar é conectar todo o espacio de Benito Corbal peonil coa plaza peonil que hai diante do hospital, dándolle a maior amplitude ao espacio peonil, independentemente que somos conscientes de que temos que deixar un carril de circulación e aparcamento de servicios para dar servicios aos comercios e tamén para un acceso tamén ao parking de Barcelos, non? Esta visita podería ser a última que fai o alcalde antes das eleccións, xa que, como indica a lei, non se poden realizar inauguracións ou facer balances das obras dende a convocatoria dunha cita electoral, é dicir, a partir do 4 de marzo. Sen embargo, o alcalde asegurou esta mañá que seguirá visitando as reformas que considere oportunas. Penso visitar as obras que considere convenientes, non? Outra cousa é que se faga ningún acto, isto non é un acto electoral, senón estaría facendo actos electorales todo o ano, porque aquí, afortunadamente, pois este concello ten unha capacidade de investimento alta e estamos en obras prácticamente en toda a cidade, xa non che digo parroquias, senón co tema da compostaxe ou coa Virxen do Camiño, co Orgullón, co Burgo, en fin, quero dicir que nós estamos permanentemente en obra, entón é unha ridiculez ese tema. Eu entendo que é unha ridiculez esa legislación electoral, pero bueno. Cando as reformas de Benito Corbal rematen, o Concello continuará coas da Rúa Lepanto, que están xa adxudicadas. Polo tanto, o Goberno local estima que as obras nesta zona estarán finalizadas no mes de maio.